noites, 10 en punto, así que empezamos xa. Imagino que me estades oindo perfectamente, e supoño que vendo tamén. Vou responder aí algunha pregunta que estou vendo xa que é interesante. Preguntan aquí se vai quedar grabado o directo, entendo. Sí, queda uns días aquí en Twitch, son 15 ou un mes ou cantos días queda. Hola Laura, e despois subirei no a YouTube seguramente hoxe se me dá tempo, ou senón mañá estará subido tamén en YouTube. De todas maneiras, tedes xa un tutorial na canle de YouTube que está, por certo, no chat, tedelo por aí pola parte de arriba do chat, tedes unha mensaxe fixada co tutorial, o que algo vou mencionar hoxe ese tutorial, sobre todo, por exemplo, cando sexa o momento de facer o pagamento, pois direivos que aí está máis completo do que vou facer aquí, porque pagar dúas veces como que non. E iso, vale? Outras preguntas que vexo por aquí. Hoxe é o día que explicades a estimación do CXT? Non, iso é o martes que ven. Hoxe é exclusivo oposicións. De feito, creo que non vai dar moito tempo máis a falar de oposicións, porque vou facer unha simulación inteira de como escribirse. Lóxicamente, este é un directo que faigo en directo, con máis calma que no tutorial, entón vou comentar moitas cousas. Hola, a Zantia. Vou comentar moitas cousas que no tutorial non dá tempo, porque o tutorial ten que ser unha cousa reducida e que vai ao gran. Aquí pois pódome estender un pouco máis. Entón xa digo, hoxe só toca Opus. O CXT a semana que ven con Alberto, o martes tamén penso que ás 10 da noite, senón en Discord tedes o aviso para seguir o directo e non perdelo, vale? Vexo aí que estades empezando a preguntar así un pouco tolo no chat. Só vou responder as preguntas que me deixades na canle Preguntas Pablo de Discord, vale? Sinto moito, pero cando é un directo no que imagino que haberá polo menos 100 persoas, pois non contesto, ou contestaré algunha igual ao final, vale? Pero prefiro que me deixades todas as preguntas que teñades particulares sobre a vosa inscripción, porque aquí vou falar en xeral, lóxicamente, entón que me as deixades na canle Preguntas Pablo de Discord, vale? Quen non estea en Discord, bueno, eu penso que a día de hoxe xa hai pouca xente que non estea en Discord, pero se ainda hai xente que non estea en Discord, deixo vos aí agora unha ligazón no chat para que poidades unirmos, vale? Do mesmo xeito, se tedes xente que este interesada en como escribirse nas oposicións e tal, pois podedes mandarlle a ligazón a esta canle ou a este vídeo directamente para que se conecten e pois o intenten seguir desde o principio, porque así despois non penso facer voltas para atrás, porque senón sería un pouco un rollo. E tamén, os que non estades suscritos á canle, dadelle aí a seguir, que é gratis. A mí non me pagan porque lle dedes a seguir, non teño a canle monetizada, etc, etc. Pero sí que fai ilusión ver que de vez en cando alguén siga a canle, vale? Entón, como digo, a invitación para que non este en Discord é que ir a deixarme aí preguntas sobre o seu caso particular, na inscripción, etc, etc. Pois deixovolo agora mesmo aí no chat a invitación a Discord, vale? Aí a tedes. Se pulsades aí, registrades, vos xa entrades en Discord, vale? Vale. Bueno, está Alba tamén por aí respondéndovos no chat. Non sei se vas a estar todo directo, Alba, pero bueno, se vos responde Alba, pois vai estar ben respondido. Se non, se preferides que responde eu, pois na canle Preguntas Pablo de Discord, vale? E penso que así de introducción penso que nada máis. Comentarvos que por desgracia para min este ano a inscripción cambia con respecto a anos anteriores, vale? En anos anteriores, hola Emma, en anos anteriores había un momento no que chegabas a pechar a instancia da inscripción e esa instancia, por un lado, tiñas que ir a pagar o pagamento de taxas e por outro tiñas que ir a presentación da instancia na sede electrónica, vale? Entón digo que para min, por desgracia, porque claro, eses cambios a min implícanme cambiar gran parte do tutorial, entón tiven que refacer sobre todo a parte final. De todos modos, para vos, en canto á inscripción, pois é moito máis... tamén está Alberto aí que está dicindo, vale. Hola Alba.
para vos, para escribirvos, é moito máis cómodo, moito máis sinxelo, dá lugar a menos erros e dá lugar tamén, sobre todo, a que a xente non quede fora por non pagar as taxas ou por non presentar a instancia. Porque agora, se non pagas as taxas, xa non podes presentar a instancia. Digamos que é o cambio máis importante que hai na inscripción, é que agora, pois, dentro dun anaco, cando empece coa simulación de inscripción, pois xo ides ver. Vale, e xa digo, este directo vou ir con máis calma que no tutorial. O tutorial, pois, sempre me pedides que sexan breves, bueno, cada vez intento que sexan o máis breves posibles, pero menos de 10 minutos un tutorial sobre escribirse nas opos é un pouco difícil. O deste ano dura uns 12-13, e xa digo, tedelo xa disponible na canle de YouTube, vale? E este vídeo estará disponible tamén na canle de YouTube, pois, hoxe ou mañá. E nada, penso que con isto xa podo pasar a iniciar a inscripción. Insisto, se tedes preguntas, agradezovos que as deixedes na canle de Discord, preguntas Pablo, vale? Pois que vos esteñades unindo agora a Discord, vale? Discord é esta aplicación que estades vendo aquí, vale? Entón hai unha canle que se chama Preguntas Pablo, que está aquí, onde vexo que a xente xa está escribindo. Entón, como seguramente haxa bastantes preguntas aquí, o que vou facer é conectarme outro día. Non sei se a fin de semana xa ou se a semana que ven, pero bueno, conectareime outro día pois para resolver dúbidas sobre a inscripción nas opos que me deixades nesta canle de Preguntas Pablo. Algúnha se me dá tempo e sigo ben de cabeza, pois contestos tamén xa algún ao final deste directo mesmo, vale? E bueno, penso que xa non me lío nada máis. Insisto, preguntas para min na canle de Discord, Preguntas Pablo, vale? Tedes unha invitación a Discord que acabo de poñervos aí no chat. Nada, vou xa pasar pois a páxina web de oposicións, que vai ser para os opositores e opositoras como unha especie de librillo de consulta desde este momento, porque, bueno, ides ver que aquí, por exemplo, nesta sección de aquí de consultas públicas, pois dentro de nada, cando se produza o sorteo dos tribunais, que se non lembro mal e a memoria non me falla, penso que é a principios de abril, penso que o 10 de abril, pero, bueno, ven na convocatoria, pois se queredes revisar a data, vale? Entón aí pois xa van poñer o número de tribunais que hai, etc, etc. Isto cambiará. Tamén aquí vai ser onde os tribunais vos poñen os criterios de avaliación e, bueno, outra información que debes consultar aquí, vale? Que máis hai nesta páxina? Pois, bueno, aquí en inicio vedes, pois, en primeiro lugar, un acceso á orde que onte non funcionaba, non sei se agora xa funciona, sigue sin funcionar, polo menos a min non me funciona esta ligazón que supostamente vos leva á convocatoria e que sempre lles recomendo ler a todo o mundo. Aquí estaría o mesmo, e aquí sí que funciona, así que, vale, se pulsades aquí, pois xa está, vale. Aquí podedes ver a orde, vale, das opos. Bueno, despois aparece por aquí información que non vos vou ler porque vai ser o que vou explicar eu a continuación. E o que si tedes aquí que pode parecer ao principio interesante, que é os cambios, bueno, os cambios que houve na inscripción, vale, que os explican aquí, pero sinceramente eu onte cando fixen o tutorial hai partes que non se corresponden coa realidade. É dicir, aquí, por exemplo, cando falan do TPV, que din que tens que seleccionar aquí a entidade colaboradora na recadación, etc, etc, isto non aparece porque directamente te levan a un TPV virtual, vale? Entón, no TPV virtual, que non se parece nada a isto que vedes aquí, pois xa poñedes aí os datos da vosa tarxeta, vale? Iso ímolo ver despois. Entón, iso, que non é moi fiable isto que poñen aquí, aínda que realmente, pois, bueno, pode valer. Vale, despois aquí aparece información de documentación que hai que ides ter que presentar ou non, xa vos digo despois, xa vos explico todo relacionado con iso. E despois aparecen uns teléfonos de información que ojalá teñades sorte se os necesitades chamar que vos coñen, porque é un pouco difícil, ou estes correos que tamén vai ser difícil que vos contesten, pero, bueno, para iso estou eu, que espero resolver o máximo posible de dúbidas que teñades neste directo, vale? Despois tamén hai aquí unha sección de preguntas frecuentes que, bueno, tamén é interesante ler porque pode haber algunha dúbida que teñades, incluso algunha que me esteñades preguntando agora aí en Preguntas Pablo de Discord e que estea xa resolta aquí, vale? Que lle dé volume ao micro, como non o acerque máis volume non lle pode dar. De
feito está a tope, pero bueno, o que podo facer é acercarmo un pouco máis, iso sí, porque o teño aquí abaixo. Que lle cambiei aquí o pé. Agora igual me está soando un pouco raro. Bueno, non quere. Agora. Non sei se agora me escoitades mellor. Agora está máis alto. Supoño que igual sí que me escoitades un pouco mellor. Vale. No, Luís Celeiro, non chegas moi tarde. Ainda estou, de feito, con labores de colocación de micro estas cousas. Que me dicían que se me escoitaba un pouquiño baixo. Pero bueno, supoño que agora mellorou. Vale, pois nada, estaba explicando que hai aquí na páxina esta de inicio, vale? E xa digo, estas preguntas aquí pode resolver algunha das vosas dúbidas, pero, bueno. Inscripción en sí, unha vez que esteades na páxina web de Opus, que todo o mundo imagino que sabe cal é xa, que é www.edu.xunta.gal/oposicións, vale? Tedes que identificarvos, vale? Ese sería o primeiro paso. Para identificarse hai que pulsar aquí no botón este da dereita, vale? E tedes que escoller un destes métodos que aparecen aquí, ou con certificado digital, ou coa chave 365 ou con usuario de educación, vale? Eu, normalmente, en todos os vídeos que fago, uso a chave 365 ou o certificado digital ás veces. Entón, como imagino que a maioría de vos ides usar a chave, pois imos dar coa chave 365. Unha vez que esteades identificados e identificadas, vedes que aí á esquerda, onde antes tiñamos só un par de cousas, agora xa temos máis, vale? De todo isto de aquí, o máis importante, pois lóxicamente é a sección as miñas instancias, que é onde debedes ir para iniciar a vosa inscripción nas oposicións, vale? Aquí o único que tedes que facer é seleccionar a convocatoria na que vos queredes inscribir. É dicir, se sodes opositores ao corpo de mestres ou mestras, pois tedes que seleccionar o servizo de primaria. E se sodes opositores a calquera dos outros corpos, sexa PES, sexa EOI, sexa PES FP, ou que sexa, pois tedes que pulsar en secundaria, vale? Aquí na instancia ides ver que hai uns cambios en función de que abras unha instancia de secundaria ou que abras de primaria, vale? Eu non sei se teño xa algunha aberta, teño esta xa presentada e de secundaria pois non teño ningunha. Entón, case vou abrir outra de primaria, vale, que é onde aparecen máis cousas, vale? Entón a diferenza con secundaria pois xa vos vou explicar a partir da instancia de primaria. Entón nada, xa digo, seleccionades aquí o corpo no que vos queirades inscribir e pulsades aquí en crear nova instancia. O primeiro que ides ver aquí e o primeiro que tedes que cubrir, lóxicamente, son os vosos datos, vale? Eu vou inventar un pouquiño. Vou poñer que nacín, pois, voume quitar anos, vou poñer que nacín no 97, o 3 de febreiro, vale? Que nacín neste país, que teño a nacionalidade deste país, que nacín en Lugo e no concello tamén de Lugo. Isto, por certo, cubrido cos vosos datos, vale? Porque non sería a primeira vez que alguén, por erro, cubre a súa inscripción cos meus datos e despois pasa o que pasa, vale? Non é coño o que estou dicindo, vale? Así que vos poñede os vosos datos, vale? Isto de aquí de lugar de nacemento só hai que cubrir se o país de nacemento non é España, vale? De feito, se o cubrides vai vos dar un erro a aplicación e non vos vai deixar seguir. Aquí vou poñer pois un teléfono inventado e aquí vou poñer outro teléfono inventado. Se é o de alguén de vos, pois sinto moito, pero é inventado, vale? Vamos a ver, correo electrónico. Pois aquí poñedes, eu vou poñer un correo, vou poñer, por exemplo, o de Gmail. Vale. Vexo aí que hai xente que aínda está chegando, non vos preocupedes que estou no principio ainda de inscripción, aínda vamos comentar moitas máis cousas interesantes ao largo deste directo, así que... A ver, tutorial resumo, insisto, os que queirades un tutorial resumo e moito máis breve, concretamente de 10 minutos, xa tedes publicado na miña canle de YouTube. Vale, xa está publicado desde hoxe ás 4 da mañá, que foi cando rematei. Está xa publicado en YouTube. Podevos mandar a ligazón directa, aínda que está posta no chat, aí na parte de arriba do voso chat tedes unha ligazón directa a
a ese tutorial máis cortiño para que me entendades, vale? Este de aquí, e a ligazón pois é esta de aquí. Así que aí vos vai po chat, vale? Aí vai. Di aí unha persoa que non tiña Twitch, descarguei no adrede, ollo, é que é o que tedes que facer, porque nestes directos ides aprender moito máis que no tutorial do que estou agora facendo un pouco de publicidade, porque aquí pois é máis distendido e sempre eu polo menos eu penso que se pode aprender máis. Bueno, sí, o directo vai quedar, vou no subir a YouTube, xa tedes o tutorial en YouTube tamén, e sigo, vale? Se me queredes facer preguntas, deixádelas en Discord, na canle, preguntas Pablo, vale? Se vas a saltos coa conexión, eu xa non te podo facer moito máis, vale? Vale, nada, estaba cubrindo por aquí, o enderezo, pois voumo inventar outro pouco. Esperade que pechei aquí o que non era. O enderezo vou inventar un pouquiño, vou poñer Rúa Vista Alegre 6. Aquí imos poñer isto, aquí imos poñer Lugo, e aquí imos poñer pois o Concello de Lugo tamén. Vale, código postal, pois vou poñer este, e localidade vou poñer Lugo. Vale. Seguimos coas cousas máis interesantes. Bueno, aquí en corpo, lóxicamente, se estades escollistes ao principio o corpo de secundaria, aquí vai vos aparecer secundaria, escola de idiomas, etcétera, etcétera. A min apareceme mestres e as especialidades de mestres. Xa digo, se ti te matriculas en secundaria, pois vai aparecer as especialidades de secundaria. Se fas en EOI, pois as de EOI, vale? Bueno, en que me matriculo? A ver, en que queréis que me matricule? En educación física, en PT, AL, educación primaria, infantil. Veña, o primeiro que me conteste aí en que me matriculo, aí vou. Primaria, pois primaria. Insisto, estades facendo preguntas no chat, só vou contestar as que me deixades en Discord, en preguntas Pablo. E ainda así, recomendo vos que esperedes ao final do directo, porque é probable que moita xa vos la responda. Digo por CHS 2024, porque que estás preguntando vou non dicir despois, a non ser que me olvide. Pero bueno, teño pensado dicilo, vale? Entón xa digo, non vou estar moi pendente do chat, vale? Deixade máis preguntas en preguntas Pablo de Discord e xa as contestarei outro día que volva. Deixarei como sempre o evento en Discord para que saibades cando é. Bueno, aquí en quenda, pois, se estades inscribíndovos en secundaria, aquí vamos a aparecer máis opcións, vale? Vai aparecer, por exemplo, a 2 a 1, bueno, etc. Pero que debedes ter en conta, o que é máis importante é que se vos presentades por primeira vez, porque imagino que verá moita xente que estea vendo isto e que se presenta por primeira vez, o que tedes que facer é seleccionar se vos presentades pola quenda de persoas con discapacidade, ou libre, que vai ser o que seleccionades a maioría de vos, vale? Que é tamén o que vou seleccionar eu, libre. Despois aquí, se tedes o CELGA 4 ou equivalente, aquí poñedes que sí, é dicir, que estades exentos do exame de lingua galega. Xo vou dicir despois máis veces, seguro, porque vais a ir, vale? Pero é moi importante que o CELGA 4 o acheguedes, vale? Achegadeo. Porque o ano pasado, no 2022, non vos podeis imaginar a xente que se quedou fora na provisional por non subir o CELGA 4, vale? Porque é certo que hai un pouco de lío con que se é emitido por política lingüística consúltano automáticamente, pero é que a maioría de vos non tedes un CELGA 4 emitido por política lingüística, tedes un documento dun centro de ensino. E iso non está emitido por política lingüística. Entón, o meu consello no tema do CELGA é que despois, no paso que ides ver a continuación, que o subades, vale? Vale, co exame de lingua castelá, o mesmo, xa vistes que como seleccionei que teño nacionalidade española, xa automáticamente aquí me aparecía o sí marcado, vale? A vos tamén vos vai aparecer o sí. Localidade solicitada de exame. Isto só vai aparecer no corpo de mestres e mestras, vale? Únicamente. Por que? Porque os mestres e mestras tedes a posibilidade de seleccionar a localidade onde preferentemente queredes facer o exame. Iso non implica que despois vaiades facer o exame a esa localidade. O que tedes que facer é mirar, cando a Consellería publique os lugares e datas, mirar para onde vos mandan. É certo que na maioría dos casos coincide, pero en algúns casos non. Podes estar igual solicitando Lugo e resulta que a tua especialidade non hai en Lugo e tes que ir a Coruña, vale? Iso tedes que comprobalo vos, pero xa digo, no corpo de mestres tedes esta opción que non temos ou que non tedes nos de secundaria, vale? Escola de idiomas, PES, FP, etc.
En secundaria, que pasa? Pois que en secundaria publicase unha resolución cos lugares e as datas, vale? Que é que tedes que mirar e revisar para ver a onde tedes que ir, vale? Tamén é certo que normalmente estes últimos anos, grazas á xente que comparte información, en Discord creamos unha canle específica de lugares onde se van celebrar as oposicións. É unha canle con lugares non oficiais, pero prométovos que polo menos nestes últimos anos o acerto dos lugares está ponlle entre o 95 e o 100%, vale? Entón é bastante fiable, pero xa digo, iso será máis adiante, cando a xente que voluntariamente me informa de que, pois mira, Pablo, a especialidade de lingua castelá vai ser en Vigo, a especialidade de lingua galega vai ser en Lugo, etcétera, etcétera, vale? Vale, entón nada, eu vou seleccionar aquí a localidade de Lugo. E insisto, poñede a localidade a que queredes ir vos. Non poñades Lugo porque eu estea poñendo Lugo, que non sei a primeira persoa que ven confundida a Lugo. Aquí esta opción de solicita a adaptación de tempo e medios é se tedes que solicitar polo que sexa unha adaptación de tempo e medios, podes facelo aquí, iso si tedes que ter unha xustificación desa adaptación de tempo e medios, vale? Seguides aí, non? Porque agora vexo que o chat parou, espero que sexa porque me estades deixando as preguntas en Discord, pero espero que non sexa porque me desconectei, que espero que non, e que sigades aí no chat, pero como cando vexo así tan parado, preocúpame un pouco, pero vale. Entendo que é iso, simplemente que estades escoitando. Vale, o tema de taxas. O tema de taxas, tedes tres opcións: pagalas completas, exentas ou bonificadas. Mirade, eu, pola experiencia destes últimos anos, igual está mal o que vou dicir agora, vale? Pero, no caso de que irades pagar con... porque estades no paro e tedes bonificación, fixadesvos ben cales son os requisitos. Hai que estar no paro 6 meses antes da data e non cobrar prestación. Vale? Non vos podedes imaginar tamén a xente que se queda fora na provisional por facer isto mal. E que despois que fai esta xente na provisional, pois moita paga a taxa completa. Vale? Entón, é preferible, se tes dúbidas, pagar agora a taxa completa, que te vas a olvidar xa e non vas a ir excluído por non pagar ben a taxa. Vale? Todos os anos hai moitísima xente que queda excluída por problemas de bonificación ou exención no pago das taxas, vale? Non vos estou dicindo con isto que lle regaledes cartos á xunta e que poñades completo, vale? Eu simplemente vos estou dicindo que se non estades seguros de cumplir os requisitos para unha exención ou bonificación, pagades completo, se tedes algún tipo de dúbida, vale? Se o tedes claro, pois exención ou bonificación, e aquí seleccionades ou a causa da exención ou a causa da bonificación, vale? Eu, lóxicamente, daríalle a pago completo porque non teño nin exención nin bonificación, teño que beber. Vale, vexo que estades aí. Si, manda outra vez. Karma 6767 volve a enviálo, si. Vale, despois en titulación que alega e xustificades para ingresar no corpo, pois aquí poñedes a titulación coa que queredes ingresar no corpo, vale? Digo isto porque pode ser que teñades dúas. Se tedes dúas titulacións, ou tres, ou as que sexan, poñede aquela na que teñades mellor nota media, vale? Coidado tamén con estas cousas de estoume presentando o corpo de pés, meto unha enxeñería técnica para que me puntúen despois a maiores a licenciatura que teño. Non, iso non vai ser así porque a primeira licenciatura que tes non che vai puntuar, vale? Aínda que como ingreso po corpo poñes unha diplomatura, vale? Iso te en conta sobre todo en secundaria, aquí en mestres pois non vai pasar. Vale, entón, eu vou seleccionar aquí pois o meu grau en educación primaria que teño da Universidade da Coruña que saquei pois hai nada, no 2021. E aquí vou poñer pois que teño a mención pois que non teño ninguna mención. A ver se non me dá erro despois. Vale, despois aquí vedes que hai outro apartado que é outra titulación distinta da anterior que alega e xustifica para a incorporación ás listas, vale? Vos pensade no que vos dicía antes, imaginadvos que tedes unha titulación en matemáticas e unha en galego, e que vos presentades a galego, pero resulta que na licenciatura de mates tedes mellor expediente, entón queredes poñer como ingreso ao corpo a de mates para que vos puntúen a nota media do vosso expediente de mates.
Pero, como temos a de galego, o que podemos facer aquí é cubrir que si acredito outra titulación e poñer aquí a licenciatura que teño en galego para quedar nas listas sen ter que pasar a primeira proba. Vale? Non sei se isto que acabo de explicar o quedou claro. Como expliquei tantas veces, para min é claro, pero non sei se me entendeste, se non, pois repito, se me dicides aí no chat que non está claro. Pero, bueno, sería esa a idea, non? Que tes dúas titulacións, unha permíteche entrar nas listas e a outra, pois non. E entón resulta que tes mellor nota na que non che permite entrar, entón achegas a outra para entrar nas listas. Vale? Non entendín, repite porfa. Vale. Imaginadvos, eu son de galego. Pablo, son de galego, vale? Pero teño tamén a licenciatura, pois, en filoloxía inglesa. Teño as dúas, teño galego e inglés. E voume presentar, pois, a galego, vale? Pero que pasa? Que como teño dúas licenciaturas, teño mellor nota do expediente na de inglés, pero voume presentar a galego, vale? Entón, como titulación de ingreso no corpo, aquí poño a de inglés, aínda que vou a galego. Pero, como teño a de galego, poño aquí, porque ao ter a de galego e poñela aquí, non me vai ser necesario superar a primeira proba para quedar en listas, porque lembrade que se non tedes unha titulación que vos permite acceder directamente ás listas, tedes que superar a primeira proba, que son a parte A e a parte B, práctico e tema. Agora mellor? Se tes dous titulacións pero ninguna che permite entrar nas listas, pois pon a que teñas mellor expediente. Porque vai che dar igual, porque nas listas terías que pasar a primeira proba, polo que dis. Vale. A ver, esta pregunta que di aquí Jessy, vou na marcar aquí un momento porque me parece moi interesante. Hai moitísima xente que tira os cartos pensando en que matricularse en dúas especialidades dá dereito a entrar nas dúas listas, e non é así. Non vale matricularse en 3 ou 4 especialidades co obxectivo de entrar nas 3 ou 4 listas se te presentas por primeira vez. Vale? Porque só vas a entrar na que te presentes. Vale? E esta pregunta que pregunta Vero Lucas é o que vai dicir a continuación, que seguramente queredes saber cales son esas titulacións que vos permiten acceder directamente ás listas de sustitución sen pasar a primeira proba. Vale? E esas titulacións podedes consultalas se ides á miña páxina web, profesoradogalicia.com. Aquí tedes unha, aparte de que aparece isto para que me sigades en o que era antes Twitter, en Instagram, dadelle aí, joder, entrada en profesoradogalicia.com e seguideme en Twitter e en Instagram. Non sei por que digo isto, pero non sei. A xente que fai vídeos dice, pois eu tamén. Bueno, entón pulsades aquí en legislación, vale? E aquí en legislación, se no buscador poñedes orde... Bueno, vou poñer, non vou arriscar, vou poñer solo titulacións. Que pasa que igual me parecen 50.000 cousas, claro. Bueno, pois non. Se poñedes titulacións, vale, xa vos leva directamente aquí, e aquí tedes a orde de titulacións, vale? Aquí aparecen, como vedes... por exemplo, o que sei, para a especialidade de pedagogía terapéutica quedarías en lista sen pasar a primeira proba se tes unha destas titulacións que aparecen aquí. Vale, isto, pois revisadelo vos, que non é tampouco materia deste tutorial exactamente. Vale. Quedou máis claro agora? Quedou máis claro? Supoño que sí. Vale, seguimos. Ben, pois o dito, unha vez que cubrades ao de ingreso do corpo e se fose necesario outra titulación para incorporar as listas, pois seguides baixando. Isto de inclusión en lista xa vos vai aparecer marcado, non os marquedes, se queredes que vos inclúan, claro. Se non queredes que vos inclúan as listas, quitádelo. Vale. Este apartado que ve... Bueno, antes de pasar este apartado, dígovos que no caso de que esteades inscribíndovos nun dos corpos de secundaria, aquí desatopar unha cousa que non aparece nesta instancia que eu teño aberta de mestras, que é a formación pedagóxica, vale? No voso caso vai aparecer unha sección aí no medio de todo isto que pon formación pedagóxica. E aí ides ter que escoller a formación pedagóxica que tedes para presentarvos e que é requisito en secundaria, vale? Ben sexa en EOI, secundaria, PSFP, vale? A día de hoxe, a maioría da xente, como formación pedagóxica, o que tedes é o mestrado do profesorado, vale? Entón aí marcades mestrado do profesorado e xa está, vale? Non ten tampouco máis ciencia. Hola, María! Grazas por dicirme que me explico como un libro aberto. Xa me gustaría. Intentar intento, pero ás veces non sai. Porque se teño que repetir, pois é que non quedou clara a primeira.
Vale, entón, como dicía, isto tamén só vos vai aparecer na inscripción no corpo de mestres, que é a posibilidade de incluirvos nas listas de orientación, vale? Se tedes unha das titulacións que aparecen aquí, vale, teríades que pulsar aquí para velas. Entón, se tedes, por exemplo, o grao, deixame buscar aquí, pois, que sei, Madrid. Se tedes, por exemplo, o grao en psicoloxía, pois podedes pedir que vos incorporen ás listas de orientación, vale? Son unha serie de titulacións que, bueno, ahora tampouco ven a conto soltar aquí a retaíla, pero, bueno, son todas as que aparecen aquí, vale? Non son moitas, pero aí están, vale? E no tutorial que tedes xa en YouTube, aí tamén digo exactamente cales son esas titulacións, vale? Hola, Sara Verbas. Ahora que vamos máis ou menos chegando ao Ecuador, calculo eu máis ou menos, lembrade, se me queredes facer preguntas, non a fagades no chat de Twitch, deixademas en Discord en preguntas Pablo, vale? E quen non estea en Discord, pois deixo vos agora unha invitación, vale? Discord é esta aplicación que eu penso que xa todo o mundo coñece, pero por se alguén que aínda non a coñeza, pois aí vos la mando ao chat a invitación para que podas entrar, vale? O que mola de Discord, ou o que lle mola a xente é que avisa de todo, entón e outro día dixeronme que estaba moi ben organizado. Iso gustoume porque iso é cousa miña. Así que gustoume que me digan que o Discord está ben organizado. Diso se trata. Bueno. E nada, unha vez que acabedes de cubrir os datos, pulsades aquí en guardar o seguinte, vale? Non vos asustedes se me dese algún erro, vale? Bueno, hai que... vale, mirade, isto está ben que saen erros, vale? Aquí díceme que é necesario justificar a adaptación de tempo e medios. Isto é porque cando vos estaba explicando a adaptación de tempo e medios, marquei a cruceciña, vedelo aquí, e non puxen a justificación, vale? Entón eu non teño adaptación de tempo e medios, entón agora volverei a dar a agardar a seguinte, e agora xa me deixa avanzar a seguinte sección da instancia, que é a de documentación, vale? Esta que vedes aquí. A de documentación é a sección que asusta a xente. Eu chamolle así, a sección que asusta a xente. E asústavos sen motivo ningún, porque sinxelamente, a ver, aparece moito barullo aí de texto e moita cousa, entón ás veces non leemos, pero lendo o que aí pon é moi sinxelo. É dicir, aquí o único que vas ter que marcar é aquilo que a ti che corresponda. E o que vou facer vai ser explicarvos cada un destes apartadiños que veñen aquí, vale? O que tens que ter en conta é que hai dúas maneiras de presentar, digamos, a documentación, vale? A primeira sería marcando o cadriño da esquerda, vale? Do que vai a desachegar en función do voso caso, lóxicamente, vale? Normalmente, o que ten que achegar todo o mundo é o Celga 4, vale? Eu recomendo vos que o acheguedes. E nos corpos de secundaria, a formación pedagóxica, vale? Isto é o que vai ter que marcar case todo o mundo. A titulación, hai moita xente que marca esta primeira casilla, pero esta primeira casilla é se aínda non tes a titulación contigo e tes o certificado da solicitude do título e o pagamento de taxas. Entón márcalo. Pero se xa tes o título, aquí abaixo di que os consultan automáticamente, vale? De todos modos, se sodes de non fiarvos da consellería, que o entendo perfectamente, o que tedes que facer é na sede electrónica, onde vos explicarei despois, subir o título da vosa carreira, o Celga 4 e a formación pedagóxica. Así é imposible que vos exclúan, se subides todo. Vale? Entón, insisto, a primeira forma de presentar a documentación é marcando o tic este da esquerda e despois na sede electrónica, no paso que imos ver a continuación, subindo a documentación. Vale? A segunda opción de presentar a documentación é indicándolle ao funcionario que acolla a tua instancia que ti xa te presentaches en anos anteriores. Por exemplo, se ti xa chegaches esta documentación na última vez que te presentaches no 2022, pois seleccionas estas dúas opcións que non hai máis posibilidades, e aquí seleccionas o ano ou o último ano no que te presentaches as oposicións. Vale? Por exemplo, no 22. E así xa lles estou dicindo que non vou chegar nada no seguinte paso na sede electrónica, porque eles xa poden consultar a miña inscripción de anos anteriores. Digamos que estas son as dúas maneiras de achegar ou de entregar a documentación, vale? Entón agora vou ir apartadiño por apartadiño explicándovos por en que consiste cada un. Este xa o expliquei. É cando non tes contigo aínda o título, vale? Porque acabas de pedir hai pouco, e no seu lugar tes o certificado académico coa solicitude de pagamento de taxas, vale? Este segundo paso daqui é cando, deixademe lelo porque non me acordo,
vale, é o que víamos antes. Se tedes unha titulación a maiores que precisades metela para que vos inclúa na lista, vale, acordádevos daquelo de matemáticas e galego, inglés e galego, pois entón marcades aquí, vale. Certificación académica, isto é cando tes unha mención dunha universidade distinta na que fixeches o título e necesitas pois achegala, vale. Despois a documentación pedagóxica, que xa falamos, vale, xa vos expliquei que é o mestrado, hai alguén aínda que poida ter o CAP, por exemplo, eu teño o CAP, vale. Despois, estes apartados sempre dan lugar a moita confusión, vale? Hai xente que pensa que isto significa que me están dicindo que teño que achegar os contratos de traballo se traballei na pública, os contratos de traballo se traballei na privada, non. Estes dous apartados o único que teñen que ver é coa formación pedagóxica e refírese a que se ti traballaches nun centro público ou nun centro privado e vas xustificar a formación pedagóxica con experiencia docente, pois que o xustifiques marcando aquí e despois achegando na sede electrónica a documentación ou autorizando aquí que che consulten a documentación noutros anos anteriores que a entregases, vale? Celga 4, insisto, xa insistín antes, pero vou insistir. Vexo aquí outra vez isto do po título. A ver, non pasa nada, vale? Non pasa nada porque marques aquí a lapela 2 ou incluso a lapela 1 e despois achegues o título na sede electrónica. Non pasa nada. Pero se lees un pouco máis para baixo, aquí di que os títulos oficiais universitarios que den acceso a que se consultan automáticamente, vale? De todas maneiras, eu digo o mesmo de sempre. A forma máis segura de inscribirse é achegando todo. Se achegas o título na sede, achegas o Celga 4 e achegas, se fose o caso, a formación pedagóxica, se a precisa o corpo que te presentes, pois non vas ter ningún problema. Ningún. Vale? Se que aquí marques un chisma aquí, outro aquí, e non se corresponde a nada, pero despois na sede tes a documentación, digo cheu que non te van a excluir. O caso é que aquí marques o que marques e depois non teñas a xustificación, nin deixes aquí que cho consulte, nin nada de nada, vale? Aí sí que é un problema, pero no resto dos casos, mentre subes a documentación non vas ter problema ningún, vale? Sí, iso xa o mencionei, o que di Luis Vidal. Cando tes unha mención, por exemplo, feita noutra universidade distinta a que sacaches o título, pois tens que chegala, vale? Non ten tampouco máis complicación. Insisto no Celga 4. O Celga 4, se tedes dúbidas, subídeo. E a dúbida podemos producir que aquí di que non sexa expedido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, porque se é expedido por este organismo, xa cho consultan automáticamente. Que pasa? Que moita xente pensades que tedes un título de Celga 4 expedido por Política Lingüística, cando o que tedes é un título expedido por un centro de ensino, que non é Política Lingüística. Entón, por favor, achegado Celga 4, vale? A experiencia do primeiro ano no que isto foi de consulta automática así foi que quedou moita xente na provisional fora por non achegar o Celga 4, vale? Entón achegado. Isto é se non tes nacionalidade española, vale? E despois están aquí varios apartados relacionados coa exención ou bonificación de taxas, coa adaptación de tempo e medios e coa non posesión da nacionalidade española. Funcionan igual que antes, vale? É dicir, tes dúas opcións. Pulsar aquí e achegar a documentación na sede ou pulsar aquí e indicarlle á Consellería o órgano, o procedimento e a convocatoria última na que te presentaches para que comproben automáticamente a túa documentación. Vale? Abaixo de todo, comprobación de datos, o que consultan automáticamente. Que vos consultan automáticamente? O Celga 4, pero expedido por Política Lingüística, que estou seguro que non vai ser o que tedes a maioría, vale? A inexistencia de antecedentes por delitos de tipo sexual e os títulos universitarios, vale? Insisto, en caso de dúbida, achegade todo na sede no paso que vos vou explicar dentro de nada, vale? E con isto xa está o apartado de documentación que en teoría pois é o máis lioso, vale? Unha vez que rematedes, pulsades en guardar o seguinte e agora só nos queda pechar a instancia, vale? Para pechar a instancia, pulsades aquí e no aviso que vos sai arriba. Ai, mirade, vou ampliar que igual vedes un pouco máis grande así. Bueno. E ben, agora aquí ven o cambio con respecto aos anos anteriores. Das opcións da dereita
A ver, as opcións da dereita agora non pode volver para atrás, vale? Porque iso é o que vos iba a explicar agora. Aquí non se pode xa volver para atrás. Non podes modificar nada se peches a instancia. O que podes é crear unha nova pulsando aquí, vale? O que aparecía á dereita supoño que te refires ao de opóñome á consulta. Esa columna é simplemente de opoñerte á consulta. É dicir, a columna da dereita non a toques. Refíreste a iso? Non, vale, pois entón espera, volvo para atrás. Bueno, é que non pode volver para atrás. A que te refires? As opcións da dereita de órgano, procedemento e ano. Órgano, procedemento, convocatoria. Iso é, ti imagínate que o Celga 4 te presentaches xa no ano 2022. Se te presentaches no ano 2022, podes dicir á consellería marcando no tic da esquerda de Celga 4 e despois na dereita o procedemento, o órgano e a convocatoria na que o presentaches. Vale, entón xa te consultarían automáticamente. Vale, non terías que achegalo despois na sede. A ver, Jesús, vamos a ver. Pregunta aí, ve a Lloves, o Celga 4 que dá no instituto non é válido. A ver, non estou dicindo iso. Estou dicindo que o que se consulta automáticamente é o Celga expedido por política lingüística. Vale? Se ti tes un Celga expedido por un instituto que é válido, lóxicamente, non cho van consultar automáticamente. Por lo tanto, se é a primeira vez que te presentes, súbeo, porque senón van te excluir por non presentalo. Que é o que me refiro que pasou a primeira vez que se consultou automáticamente o Celga. Moita xente pensaba que tiña un Celga expedido por política lingüística, para que non o tiña, porque o instituto non nos pide política lingüística. Vale? Só me refería a iso. Vale, xa o entendiches, vale. Pois ben, aquí, como vos dicía, é onde os delitos sexuales poden consultar automáticamente. Si, se non marcas na columna da dereita que te oposa á consulta, consultaxe automáticamente. Vale. Vale, como dicía, aquí é onde cambia a inscripción con respecto aos últimos anos, vale? Antes, os últimos anos, aquí aparecía paso 1, pago de taxas. E a dereita aparecía paso 2, presentación telemática. Agora vedes que só aparece presentación telemática. Por qué? Porque agora págase e preséntase na sede electrónica todo. Cousa que está moi ben, porque así é imposible que alguén quede fora por non pagar as taxas ou por non presentar a instancia. Vale? Robert C. Mariño. Pablo, bueno, a ver, isto que di aquí Robert. Tes que por o ano no que entregaches a documentación, non? Sí, tes que poñer o ano no que entregaches a documentación. O ano das últimas opos as que te presentaches. A ver, ti pos un ano no que te presentases. Se non sabes en que ano presentaches a documentación, pon o último ano no que sabes que te presentaches. Vale, por exemplo, se fuches no 22, pero no 22 non te acordas se foi cando entregaches a documentación porque non te acordas en que ano a entregaches, pois pon sempre o último ano, vale? Vale. Despois, se vos parece, ao final abro un turno aí de preguntas e contesto algunha, vale? Para que non todas sexan as de discos. Vale, entón nada, para pagar as taxas e presentar na sede electrónica, pulsamos aquí en enviar a sede electrónica a nosa solicitude, vale? E despois en ir á sede para presentación. Antes de darlle, lembrado que dixen antes, podes crear unha nova instancia pero non podes modificar esta que xa pechamos, vale? Imaginadevos que por calquera motivo queredes presentar outra instancia porque tuvestes un erro ou polo que sexa, vale? Nese caso, creades unha nova instancia e eu descoñezo, sinceramente, a día de hoxe se nese caso xa automáticamente vos vai recoñecer que tedes unha instancia pagada cando chegades á sede electrónica a volver a pagar. Vale? Antes o que se facía era descargabas o xustificante de pago da anterior e subíalo na sede electrónica. Vale? Non vos podo dicir a día de hoxe se automáticamente vos vai recoñecer o pago ou se vai haber que facer o de descargar o xustificante de pago da anterior e subilo na sede. Eu farío a non ser que vexa que automáticamente xa me aparece a instancia pagada. Vale? Xa vos digo, isto cambiou, entón non vos lo podo dicir. Digo isto porque alguén preguntaba isto exactamente antes. Entón, xa digo, non sei o que pode pasar se presentas unha nova, pero bueno, estou pensando que igual o sei agora porque eu paguei unha, así que nada, voulle dar a ir á sede electrónica para a presentación. Aquí tedes vos que identificar cun dos mecanismos que tedes na vosa pantalla, vale? Eu, pois, vou usar a chave 365, vale? As opos do 20 foron no 21. Que ano pos? A convocatoria foi a do 20. Entón pon 20. É a convocatoria do 20. Iso vai dar igual, sinceramente.
Pero, bueno, eu poñería de 20. Vale, identifícome aquí ca sede, vale, e aquí é onde tedes que achegar a documentación, vale. Hai moita xente que di é onde achega o título, o sea, o que dixen antes, no? Que se achegas o título, o CELGA 4 de formación pedagóxica no caso dos corpos que a requiran, non vas quedar fora. Pero hai moita xente que di, é onde achega o título? Pois, porque non hai ningún epígrafe, poñede por caso, vale? Aquí abaixo tedes un de engadir outro documento. Entón aquí podes engadir o que queirades, incluído o título, vale? Entón o título podes engadilo aí, ou se lle buscades acomodo por aquí tamén, non vai pasar nada, pero bueno, eu engadiría aquí abaixo. Despois, a formación pedagóxica no caso dos corpos que a requiran, o de mestres no, pois sería aquí, vale? E o CELGA 4, pois aquí onde di CELGA 4, vale? Para chegar, pois pulsades aquí, buscadelo no vosso ordenador, subídelo e xa está, vale? Vale, unha vez que subades aquí os documentos, se é o caso, porque lembrade que podedes inscribirvos perfectamente nas OPOS sen aquí poñer nada, sen subir nada, vale? Sobre todo se te presentaches en anos anteriores, porque podes autorizar xa a consulta como xa vistes, vale? Distinto é se te presentas por primeira vez. Se te presentas por primeira vez, o meu consello é o que fago no sindicato é subirlle todo a todo o mundo. É dicir, alguén que me ven e se presenta por primeira vez, eu subo o título, subo o CELGA 4, subo a formación pedagóxica sede secundaria, vale? Unha vez que acabedes con este paso, pulsades aquí abaixo onde di continuar. Vale, vedes que efectivamente me aparece outra vez a opción de pagar taxa, vale? Eu este paso aquí non o vou facer, vale? Non o vou facer porque o paso do pagamento de taxa tédelo explicado no tutorial que tedes na miña canle de YouTube, que se chama como esta canle de Twitch, Pablo Rodríguez Vila, vale? Buscádela en YouTube. Moi boas, benvidos. Xa de portada tedes este vídeo que é como escribirse nas oposicións do 24, vale? E aquí moi boas, benvidos, explico o tema do pagamento, vale? É relacionado co que dicía antes, vou copiar aí no chat o vídeo, por se acaso, vale? Aí, a partir do minuto exactamente 9 minutos 50, empezo a explicar o pago de taxas, como estades vendo aquí, vale? Cando chego xusto ao pago de taxas, que é aquí, de que estés exento, vale, ides poder ver todo porque paguei realmente, vale? Entón xa digo, aí podedes velo. Aquí non vou volver a pagar, vale? O que sí, relacionado co que dicía antes, claro, eu creo que o que faría se teño que presentar unha segunda solicitude, non, é que non me deixa, pois non o teño claro, isto sería algo para preguntar na consellería. Creo eu, vamos, porque se estou presentando unha segunda instancia como estou facendo eu, que xa deberían ter aquí constancia de que paguei, non me deixa seleccionar ningunha outra opción, único, cando te estás matriculando, seleccionar exento de pago, porque despois se seleccionas exento de pago aquí aparece che exento, entón saltaste este paso. Entón igual iso é o que hai que facer, pero xa digo, estas instruccións outros anos sí que vos sabía dicir o que había que facer, que era simplemente subir na segunda instancia o xustificante de pago da anterior. Pero agora, pois hai que deixar pasar uns días a ver se lle pasa a alguén, mo di, e así podo transmitirvolo no próximo directo, vale? Pero bueno, xa digo, estou falando de algo extremo que é alguén que teña que presentar dúas instancias por se confundeu na primeira, que joder, tes este vídeo, tes o tutorial na canle de YouTube, malo será que non nos deamos escrito ben á primeira, non? Malo será. Bueno, claro, agora vou ter un problema, que é que se non deixa facer o pago, o sea, se non pago, non me deixa continuar, vale? Entón, o que vou facer agora, para que vexades como se fai isto do pago e poder rematar este directo, pois vou poñervos ese fragmentiño do vídeo onde eu fago o pago, e así é como se seguiramos desde aquí, vale? O que si tedes que dicirme se escoitades ben o vídeo, vale? Paso 4. Pago de taxas e presentación da solicitude. Escoitastes o vídeo? Escoitase ben? Escoitase ben, vale, pois aí vai, vale? Agora calo eu un pouco, bueno, non calo eu porque volvo a falar, bueno, descanso un pouco aquí.
Para pagar as taxas e presentar a solicitude de inscrición nas oposicións, debes acceder á sede electrónica da Xunta. Para isto, unha vez que cubriche a solicitude e pechache a instancia, debes pulsar aquí onde di enviar á sede electrónica para presentación. Antes de facer clic aquí, lembra que unha vez que pechaches a solicitude xa non podes modificala, mas sí que é posible que crees unha nova a partir dos datos da anterior pulsando aquí onde di crear. E relacionado con isto, tamén é importante que teñas en conta que a última solicitude que presentes na sede electrónica da Xunta de Galicia para cada especialidade será a que che teñan en conta. Aclarado isto, pulsa aquí para enviar a solicitude á sede e a continuación pulsa en ir á sede electrónica para presentación. Aquí deberás escoller un destes métodos de identificación. No meu caso, vou escoller de novo a chave 365. Neste apartado de anexar documentación é onde debes subir aquela documentación que previamente marcaches no apartado de documentación da instancia e que non autorizaches que che consulten automáticamente. E permíteme aquí un consello. Se é a primeira vez que te presentas, sube aquí na sede o título, o Celga 4 equivalente e, se fose preciso para o corpo ao que te presentas, a documentación xustificativa da formación pedagóxica. De seguido, debes pulsar aquí en Continuar para proceder ao pagamento da taxa de inscrición. No caso de que esteas exento do pagamento, a aplicación indicaracho e poderás continuar. Mais se non o estás, debes seleccionar Pago telemático e ao continuar accederás a esta ventá onde debes, se non aparecen xa, cubrir os teus datos persoais. Unha vez cubertos, pulsa en Iniciar pago. Agora, escolle tipo de pago telemático. Aquí, en modo de pago, tarxeta Bizum. E pulsas en Continuar e agora onde di Ingresar. Mirade, o importe que estades vendo aí na pantalla agora mesmo, que é de 38,02, se vos estades escribindo noutro corpo que non sexa o de mestres, tedes un importe distinto, un pouco máis caro, vale? Abriráseche esta ventá emerxente, cun aviso que debes aceptar para acceder a un TPV virtual, onde deberás introducir os datos da tarxeta co que vas pagar. Unha vez que cubras os datos do pagamento, pulsas aquí en Pagar e sigue os pasos que che indique o TPV virtual ata que vexas esta ventá de confirmación do pagamento. Pulsa aquí en Aceptar e automáticamente será redirixido á sede electrónica da Xunta para continuar coa presentación da instancia despois de que pulses aquí en Continuar. Unha vez de volta na sede electrónica, comproba que o estado da taxa sexa pagado e pulsa aquí en Continuar. Por último, pulsas aquí onde di Asinar e enviar e chegarache unha clave ao móvil se estás presentando a instancia coa chave 365 ou abriráseche autofirma no caso de facelo con certificado digital. Sexa como for, unha vez asinada a solicitude, deberás ver en pantalla o xustificante de presentación en sede e unha copia da instancia presentada. Con isto, podes dar por finalizada a presentación da túa solicitude de participación nas oposicións de 2024. Bueno, agora mesmo aproveito que estades vendo aí na pantalla dous vídeos, o da esquerda que pon Help e o da dereita que pon Oposicións 2024. Recomendo-vos ver o que pon Help porque está explicado todo o procedimento selectivo. Hai algún mínimo cambio, porque houve algún cambio con respecto ao borrador, ese vídeo fixo no do borrador, pero bueno, aí tedes tamén resumido como son as OPOs, vale? E bueno, con isto, como xa dixen aí, pois estaría xa presentada a vosa instancia de inscripción nas oposicións. E agora, se me queredes preguntar aí no chat, pois disparade. E bueno, sinceramente, non sei que vos pareceu o directo. Home, eu penso que podía sair mellor, dado que, bueno, estou un pouco cansado, teño un oído taponado, entón estou como, teño a cabeza como un bombo. E iso, creo que podía ter saído mellor o directo ou contar algunha cousa máis, pero bueno, neste ano todos os esforzos foron no tutorial. O tutorial eu penso que tamén está ben, e malo será que entre as dúas cousas, este directo e o tutorial, pois que non nos deamos escrito ben nas oposicións, vale? Entón nada, vou contestar algunha cousa que vexades aquí e outro día faigo outro directo para contestar as que me deixastes en Discord, vale? É necesario enviar o título ou sirve coa certificación académica. Cando non tes un título, tes que enviar o certificado académico e o pago de taxas do título, senón non che vai valer. Podemos achegar documentos a maiores na parte de engadir outro documento? Sí, aínda que en teoría non debería ser moi necesario. O certificado supletorio de mestrado, porque xa subín a certificación. Sí, a ver, podedes usar ese apartado para engadir nova documentación. Se te presentas
un ano a documentación se entregaba despois da proba ou antes? Non entendo esta pregunta. Non entendo. Se te presentas un ano a documentación entregábase despois da proba ou antes? Os méritos, supoño que te refires aos méritos. Se son os méritos, entréganse se superas a primeira proba. Cita tu tribunal. Hola, B. Giraldez. Bizum tamén é novidade, sí. Non dixe nada porque, bueno, é un sistema de pagamento. Eu non usei no vídeo e a maioría da xente supoño que usará tarxeta ou Bizum, pero, bueno, o Bizum non deixa de ser a través do banco tamén, pero, bueno. O dos cursos hai que xuntalos agora ou é máis tarde? É máis tarde, xo dixen antes, cando superes a primeira proba. Non é necesario compulsar os títulos. Escanéalos e se teñen dúbidas vanche pedir o original. Non pasa nunca, pero podría pasar. Presenteime o ano pasado a oposición. Teño que... o ano pasado non sei se aparece... É que a convocatoria do ano pasado non sei se aparece... achega todo outra vez, que é o máis seguro. Pensei que era máis para resolver dúbidas. A inscripción explícala... Velleiro, tamén é para resolver dúbidas que é o que estou facendo agora. Pero, bueno, déchesme unha idea. Déchesme unha idea po ano que ven. Vale, o sea, conectarme directamente a resolver dúbidas nada máis, vale. Vale. Pero, bueno, xa digo, a parte de que estou contestando agora, teño pensado outro día, dentro dun tempiño, contestar as que me deixastes en Discord e outras que poidan xurdir. Que máis? Esta de Raúl Costas non che poido responder agora, teria que revisar a convocatoria, vale? Non sei se ben... Non me soa, experiencia na universidade, sí, pero iso en concreto non che podo dicir. Habría que revisar as disposicións complementarias do baremo, o que ven debaixo do baremo. Con respecto ao de antes, teño o grau de infantil e de primaria. Preséntome por primaria, pero infantil é un punto... Non, iso non é para estar en listas das dúas, vale? En ningún caso, supoño que te presentas por primeira vez, en ningún caso non hai ninguna maneira de presentarse por primeira vez e entrar en máis dunha lista. Eso non existe. Sí, Raúl, déxame en Discord. Non existe. Vou sacar isto, que non me gusta sacar estas cousas, pero menudo traballo que pasas. Pois, se vos digo a verdad, o tutorial que publiquei onte ás 4 da mañá empecé a facelo hai como 15 días e cando tiña todo feito foi cando a consellería bueno, nos mandou un rollo de que cambiaba o sistema tal e digo, verás tú tal, ao final non foi moito, pero bueno, sí, é traballo, pero gústame facer. Para mí non é un traballo, para mí é un hobby, o sea, vexo máis como un hobby, por iso non considero, ni me gustan estas cousas de menudo traballo. No, sí, é un menudo traballo, pero como é un hobby, pois non é traballo. Eu estou me liando aquí de unha maneira. Que máis? Eu non entendo moi ben o do título. Déronme o mítico papel grande firmado, pero como meto eso? Escaneo. A ver, ti podes ir a unha copistería, home, que che escaneen o título grande nun A4. Ou xa que xe ti unha foto co móvil. É escanealo. Non ten máis ciencia. E ademais os títulos, se é universitario, de consulta automática, pero bueno. A convocatoria de 21 fíxose no ano 22. Sí, penso que sí. Ou foi a do 20 que se fixo no 21. Agora mesmo non me acordo. Tampouco vos comades o tarro por iso, que se teñen a vosa documentación atópena, o sea que non... Porque eles van ver, estabas admitido no 2022, pois tes a documentación. O documento de méritos no ámbito de experiencia non o axunto posteriormente na páxina da Xunta. A ver, os méritos entréganse ao tribunal, excepto os relacionados
coa experiencia que só tes que alegalos, non tes que xustificalos, e penso que engadiron, habería que ver a convocatoria, pero penso que engadiron tamén os de formación. Os cursos que teñas tampouco tes que levarles o papeleo, pero sí alegar cales son. É posible facer a inscripción copiando de outro ano? Pois non me fixei se ao principio aparecía esa opción. Igual aparece. Eu non vexo aquí a opción de... Non vexo a opción de copiar de anos anteriores, ou polo menos eu aquí non a localizo. Eu non vexo por aí. Bueno, claro, tamén estou pensando, eu non me presentei en anos anteriores. Entón a min é lógico que non me saia. Entón, os que si Montgomery, se ti te presentaxe en anos anteriores, entra e a ver se te aparece a opción de copiar instancia. A mí non me aparece, pero claro, tampouco... Mira, se pon aquí. Para copiar unha instancia antiga, selecciona unha convocatoria no prazo de matrícula, pero o enlace copiar a distancia que desexa replicar. Claro, eu non teño ninguna, entón probablemente vos apareza, vale? Se non se presenta agora o título académico, podería achegarse despois de pagar as taxas. Non entendo a que te refires. A ver, o título é de consulta automática. Entón tampouco che fai falta subilo. Outra cousa é que agora por quedarte máis tranquilo ou queira subir, pero en teoría non fai falta. O sea, eu non faría outra instancia, se non achegaches o título porque eu dixen de achegalo, achegues. Eu non faría outra instancia, vamos. Andrea Leste, a ver, repito o mesmo de antes. Se tes dúbidas de cumprir os requisitos para a bonificación do pago de taxas, paga a taxa inteira, porque queda moitísima xente fora por cousas destas, vale? Isto xa contestei. En ningún caso se entran dúas listas ao mesmo tempo. Se me inscribo en primaria para presentarme e alego como outra titulación diplomatura en educación física non. Para entrar nas dúas tens que aprobar na que me presento. Non, é que non vas entrar nas dúas. Se te presentas a unha... A ver, o de estar en dúas listas é cando tes o posto consolidado, por exemplo, imagínate, nunha lista, o requisito para que che manteñan o posto consolidado é ir a unha oposición. E podes ir a outra especialidade distinta. Entón aí sí que estarías na primeira lista na que estabas máis na nova. Pero por presentarse a unha oposición, entrar ao mesmo tempo en dúas, iso non existe. O vídeo de Help aparecen os cambios respecto ao borrador, dixen. O vídeo de Help está feito en base ao borrador. O que pasa é que, como xa sabía que iba a haber poucos cambios, son mínimos os cambios que hai do que vas ver aí ao que te vas a topar. De feito, agora non me acordo cales eran os cambios, pero eran unha chorrada. Era, creo que, dúas cousas, non máis. O sea, porque aí explico o proceso selectivo, como é a primeira proba, segunda proba, a programación, os requisitos, tal. Vale. Non pode haber un tutorial de como alegar os méritos porque tería que gravarme a mí mesmo entregando os méritos ao tribunal, vale? Pero podeche resumir. O rollo é que tú descargas da páxina web de oposicións, a que estades vendo aínda nas vosas pantallas, esta de aquí. Aquí en inicio, vai aparecer un documento que vai poñer anexo para a entrega de méritos ou algo así. Por aquí arriba seguramente apareza, por aquí. Entón descárgalo, cúbrelo con todos os teus méritos e ese papeliño xunto coa programación e xunto coa documentación xustificativa dos méritos, excepto os de experiencia e formación, pois entregas ao tribunal, vale? O da formación revisado na convocatoria, vale? Que eu penso que era un dos cambios, pero non me lembro agora ben. Pero penso que sí. Entón xa digo, non pode haber tutorial diso. Aparece o de copiar, vale? Ao final, así intuindo, pois cheguei á resposta sin saber moi ben cal era, pero vale, grazas. Entonces podría levala se paso a primeira parte e puntuaríame ou tería que xuntalo cos documentos. Non entendo moi ben isto, vamos a ver. Ti vas ter un día para entregar os méritos. Ese día entregas, o sea, o que teñas é o que tens que entregar. Non che van deixar a posteriori entregar máis cousas. Ti van te citar un día para entregar méritos. Vale, agora non tedes que, se te refires a iso,
agora non tens que entregar nada de méritos, vale? Tens que entregar ao tribunal cando te convoquen xunto coa programación, vale? Se queres subir a documentación na sede unha vez marcado no lado esquerdo, non tens que marcar nada nas columnas da dereita no apartado de documentación. Non, porque sería un pouco contradictorio, porque estás marcando que vas subir na sede ao mesmo tempo que cho consulten. O sea, o funcionario tería información duplicada, é dicir, por un lado estás dicindo consúltame isto no ano 20 e por outro estás metendo esa documentación xa directamente. A ver, o único que lle das é máis traballo ao funcionario, tampouco vai pasar nada. Isto é normal, velleiro. O de que apareza en borrador é normal. Tarda en cambiar. Pode tardar 24 horas, 48 horas, etc, etc. Vou mirar a ver como está a preguntas de Discord. As de Discord sí que non as vou contestar, non me dá a vida para máis. Esta noite xa vos digo, por facer o tutorial e telo listo para pola mañá, que encima tiña que ir a Santiago, entón non podía facelo pola mañá, pois deiteime ás 4 da mañá, entón os de Discord quedan para outro día, vale? Estou medio off xa. Vale, vexo que hai bastantes, entón nada, volvo outro día, xa vos poñerei aquí arriba un evento en Discord. Por certo, o próximo directo, pois que preguntabades ao principio se era o directo hoxe sobre o CXT, o directo sobre o CXT é de como se predice e como se calcula a adxudicación definitiva, é o martes que ven con Alberto, vale? Se teño posto consolidado en PT e me presento por educación infantil, seguiría mantendo o posto na lista de PT? Sí, claro. Tería posibilidade de que me chamaran por infantil? Sí, claro. Vamos a ver. Giraldez, vou chamar Bea. Bea. Ti, cando estás consolidado nunha lista, o requisito que tes para seguir consolidada nela é presentarte unha oposición se a túa especialidade se convoca a oposición. Vale? É dicir, se ti estás nas listas de PT e tes o posto consolidado e hai oposicións de PT, para que te manteña na lista de PT, terías que ir a unha oposición. Podes ir á de infantil sin ningún problema. Vale? Entón, na de infantil, se tes unha titulación das que aparecen na hora de titulación, xa entrarías na lista, e se non, terías que superar a primeira prova. E cando estexa na lista de infantil, poden te chamar das dúas. Sí que saiu. Di aquí Luís que non me vou marcar o de incluído nas listas. Está marcado por defecto. Entón, en teoría, non hai que marcar nada porque ven marcado por defecto. Vale? Polo menos eu, na primeira instancia que fixen, viña, na que fixen hoxe tamén, así que entendo que ven por defecto. Podes anotar a dúas especialidades con dúas instancias? Sí, pero vas ter o problema de que só vas poder ir a unha porque vai coincidir o día e o exame. É preciso marcar algo sí ou sí na última parte do apartado de documentación marque o recadro. Non sei a que te refires. Non entendo o que estás preguntando aí, vale? Mira, vou aproveitar que estou vendo unha en Discord que non sei o tema, esta de se non tes o Celga 4 non serás admitido nas opos. A ver, se non tes o Celga 4, o que tes é unha proba de galego o 14 de maio. Penso que é o 14 de maio. Está no tutorial que tedes en YouTube, aí está a data, vale? Chao, Sara. Se consolidaches hai que volver a marcar. Deixo marcado, que non pasa nada, xa estás nas listas, así que... Pero eu non o desmarcaría, polo menos, deixaría como me ven aí de oficio, digamos. Din que coinciden, o do 22 de xuño foi o que nos dixeron na mesa sectorial. Na mesa sectorial dixeron os de recursos humanos que estaban en conversacións cos restantes comunidades autónomas para que as opos fosen en todas as comunidades o 22. Iso é así tal cal. Bueno, dasme permiso para ir dormir. Creo que non vou nin cear. Ou queres preguntar algo máis?
que descanse en paz.